No queremos ser héroes, queremos ser normales. Queremos ir al trabajo tranquilos, dejar al niño en el colegio, volver a recogerlo tranquilo, tranquilos, que sí que lo vamos a encontrar vivo, ir a comer y hacer vida normal, ni más ni menos. Nos quitan este derecho. Y quien manda es Israel. ¿Hasta cuándo nos van a humillar? É a pregunta que hoxe deixaba no aire Sami Ashur. El é presidente da Asociación Galaico-Árabe Jenin. Este mediodía foi recibido polo alcalde de Pontevedra. E que ou se fai algo acaban, pois, eliminando o pobo palestino e agora xa se está convertindo nunha situación insostible porque non hai nin comida, nin agua, nin sanidade, nin educación, nin absolutamente nada. É un xenocidio televisado. Estamos a vivir unos tempos muy, muy delicados y muy crueles. Nunca antes, durante 77 anos, chegaron a tanta crueldad y tanta injusticia. Segundo Ashur, a situación en Gaza é límite. Actualmente contabilízanse en máis de 70.000 as persoas asasinadas, aínda que se calcula que na realidade poderíase duplicar esta cifra. Son niveles ya absolutamente disparatados de crueldad y deshumanización absoluta. Tirar en más de 11.000 toneladas de explosivos, lo que equivale a más de cuatro bombas atómicas sobre Gaza, ya en sí es una barbaridad. Aínda que o foco está posto en Gaza, Ashur alerta tamén da situación que viven os palestinos en Cisxordania, outro escenario de crueldade. Supera el apartheid y supera incluso la ficción. En canto á proposta presentada polo presidente estadounidense Donald Trump, pro voceiro da asociación é unha imposición total. Lamenta ademais a influencia nel do primeiro ministro israelí Benjamín Netanyahu, que xa de entrada desbotou a creación dun Estado palestino. De hecho, le dice a su amigo Netanyahu, le dice: "Si Hamas no acepta este plan de paz", lo llama paz, "te ofrecemos todos los recursos para acabar la tarea". Pienso que acabar la tarea es acabar con el pueblo palestino. Ante esta situación, para Sami Ashur, o camiño é a mobilización cidadá para obrigar as institucións e a clase política a tomar medidas de presión que freen o xenocidio. La voz la tiene el pueblo. Y no es lo mismo salir en la manifestación del día 5, 3.000, 4.000, que 10, 15.000. La Xunta de Galicia tiene que abrir los ojos y tiene que escuchar. Dende a Asociación Jenin recordan que o vindeiro 5 de outubro hai convocada unha manifestación en Santiago de Compostela contra a ocupación e xenocidio en Gaza, unha mobilización que agardan que sexa masiva.